unha cuestión de mates. Cal é a razón de que aparezan tanto na natureza como na nosa vida cotiá os números irracionais como o número pi, o número de Euler ou a proporción áurea? Os números aparecen na natureza por varias razóns matemáticas e físicas. Pensemos primeiro nos números naturais, nos enteiros e mesmo nas fraccións. Enseguida se nos ocorren algúns exemplos na natureza onde poidamos atopalos. Por exemplo, o número de pétalos que ten unha margarida, onde o máis común é que teñan 34, 55 ou 89, a temperatura baixo cero a que resisten os tardígrados, un dos organismos máis resistentes do planeta podendo soportar temperaturas tan baixas como os menos 200 grados, ou a fracción de lúa que está lumeada. E como estes exemplos, estou segura de que se che ocorren outros moitos que xorden dun xeito natural para poder explicar o que vemos ao noso arredor. Pero, se agora pensamos nos números irracionais, xorden tamén de xeito habitual na natureza? Recordemos que estes números son aqueles que non podemos expresar como unha fracción de números enteiros. É dicir, que se queremos expresalos en decimais, ten infinitos decimais e non son periódicos. Pois ben, estes están presentes constantemente en fenómenos naturais. Vexamos algúns exemplos e de onde ven o motivo da súa aparición. Un dos irracionais máis coñecidos é a raíz de 2. Este deriva do teorema de Pitágoras e amósanos que, aínda que a xeometría dun cadrado é sinxela, a relación entre os lados e a diagonal precisa dun número irracional. A raíz de 2 está na natureza en estruturas cristalinas, en simetrías ou en numerosos patróns xeométricos. Outro, tamén ben coñecido, é o número pi, que xorde da relación que hai entre a circunferencia dun círculo e o seu diámetro. Ao querer medir o tamaño dun planeta, a forma das burbullas ou os anéis dun tronco de árbore, precisaremos do número pi. En realidade, sempre que haxa unha xeometría circular aparecerá este número. Tamén temos o número áureo, que o podemos atopar no crecemento de moitas estruturas naturais como a proporción de ramas nas árbores, a disposición de follas nas plantas ou a relación entre os tamaños das espirais das cunchas mariñas ou mesmo das galaxias. E de onde ven a aparición deste número na natureza? Pois ten que ver coa sucesión de Fibonacci. Se collemos o cociente de cada termo desta sucesión co anterior, temos que este cociente cada vez vai se aproximando máis e máis ao número áureo. E resulta que a sucesión de Fibonacci modela un patrón de crecemento que maximiza o aproveitamento de recursos para crear estruturas naturais. Polo que poderíamos decir que o número áureo xorde da necesidade de ser máis eficientes á hora de aproveitar os recursos. Isto podémolo ver nas escamas dunha piña ou as sementes nun xirasol, que están todas dispostas en espirais que seguen esta famosa sucesión. Outro exemplo que ten camuflado os números irracionais son as liñas de costa. Resulta que as costas teñen unha complexidade xeométrica que para describila necesitamos dos chamados fractais, que son estruturas que se repiten a diferentes escalas. Pois ben, resulta que os fractais non teñen unha dimensión enteira, como por exemplo unha recta que ten dimensión 1 ou unha superficie de dimensión 2, senón que teñen unha dimensión fractal que xeralmente é un número irracional. No caso das costas, a dimensión fractal está entre 1 e 2, e ese número mide como de rugosa ou irregular é unha liña costeira. Se, por exemplo, quixésemos medir a longitude da costa galega, se empregamos unha regra moi grande, como esta de aquí, que pode parecer curta a medida, pero é que se utilizamos regras cada vez máis pequenas, obtemos unha longitude cada vez maior. E esta segue aumentando a medida que as regras, as escalas, esas van sendo máis pequenas. Por que? Porque vamos a poder aproveitar os recunchos e medilos con máis precisión. En conclusión, a natureza, na súa complexidade, non sempre pode describirse con números racionais, pero temos aos irracionais, que nos permiten describir relacións e patróns xeométricos que non se poden expresar en términos de fraccións simples.
Así que a natureza, na súa complexidade e perfección, está chea de irracionalidade no sentido matemático.